Bueno, imos falar doutro xogo, xogos do corazón, xogos emocionais, porque non sei se na mesa empregastes algunha vez Tinder para mocear, non sei. Agora xa non hai excusa, porque xa se pode utilizar o galego e presumir de linguas. Non sei como vedes vos. Pero isto non o entendo moi ben, porque tú para chatear cunha persoa por Tinder, tú usas o idioma que queres. Sí. O sea, a aplicación sería en galego. Claro. Sí. Pero non había esas barreras lingüísticas, serían iguais. Claro, pero outra persoa tiña que a falar en hora galego. de moverte pola aplicación Claro. non tiñas esa Non tiñas- facilidade porque non tiñas ese Claro. idioma. Pero Claro. vamos, sí, é importante ter o Pero mesmo supón idioma maior para inclusión. falar. Se ti falan a túa lengua, podes falar con eles en galego e tal, é unha maior inclusión e poder expresarte a túa maneira, porque outro te vai a sí, entender Ti a túa botabas de maneira. menos o galego en Tinder, verdad, Padre Patiño? Claro, claro. A inteligencia artificial non se permite falar en galego. A mí me dice moitas veces, todavía non aprendimos galego. Edi, No, a ver, ti moceas en Tinder? Bueno, agora xa non, pero moceaches en Tinder? Non, teño que dicir que non. Nunca? Non, nunca. E ademais, unha razón, bueno, dúas razóns. A primeira, vexo algo moi frío, a verdad. Non, Frío? E a segunda razón é que, porque, bueno, a xente que tiña ali no meu pueblo dicían que non era moi efectivo porque ten un rango. Entón sempre eran cas mismas persoas. Tiñes que ir hasta a Ti cidade. podes ampliar o radio de acción. Claro, pero 800 supuestamente kilómetros, ti claro. amplías, pero se non amplían os de outro lado, o sea, ti ves a outra xente, pero esa xente non pode se vale, comunicar. Pero ti ampliaches, No, non o fixo. Ti Foi a Hungría, foi a Hungría. Gracias a Dios non fixo falta. Uxía, ti es de Tinder? Eu agora non son de Tinder, pero fui de Tinder. Pero é unha aplicación moi interesante para coñecer xente. Eu sou partidaria de Da Tinder. igual se falan galego, castelán e... E bueno, teño que decir que é importante tamén compartir o mesmo idioma coa persoa que estás aí no momento de ligar, porque a miña parexa é portuguesa e no principio, cando comezamos, era como... Por fados. Ela falaba portugués, eu falaba castelán, galego, e era todo o tempo, o qué? Non entendías nada. Pois, comunicación foi un non pasaba a min placer tamén, pero compartir falando este malino. anaquiño con vos. Moitas grazas, Uxía, Moitas Edi, gracias. Pai Patiño, moitas grazas por laretar. E ademais, é que estes temas sempre son como moi... Sí, gusta non falar do Tinder. e do Claro, do mocear. Tinder, hai que falar máis destas cousas.